Boas tardes. Estamos aquí para presentar ao noso proxecto, que é Árbore, chamado Árbore Artificial, que é o diseño e construción dunha estrutura segura para facer prácticas de gabeo, que é unha parte de varios módulos na FP Agraria, en ciclo medio de xardinería e en ciclo superior de paisaxismo. Este é un proxecto que é continuación de outro proxecto de innovación que xa fixemos hai un par de anos, e nos proxectos futuros xa... Epa, disculpa. Xa tiñamos pensado realizar este proxecto. A síntese do proxecto é eso, diseñar, fabricar e desmontar, para despois utilizar un prototipo de simulador no que poidamos facer con moita seguridade tanto para o profesor, que é importante, pero tamén para os alumnos, todas as labores que hai que facer nos traballos en altura en arboredo. Para mellorar tanto a destreza como a seguridade do alumnado e, por outra parte, tamén moi importante para preservar a saúde e a seguridade do arbolado do centro, que no noso centro aínda temos algúns que outros árboles nos que podemos gabear, noutros centros de agraria xa non teñen tantos. Pero con tanto pisoteo acaban dañándose continuamente. Entón, por que facemos este proxecto? Porque na nosa labor diaria detectamos unha serie de necesidades bastante importantes neste tema. A primeira foi que esta utilización continuada das mesmas árbores para facer estas prácticas, o que estaba é provocando unha degradación bastante importante do arboredo. Sabedes que continuamente que hai unha tormenta, caen árbores, salimos nas noticias todo o día. Entón é importante, aparte que o módulo é de conservación e mantemento dos xardíns, entón, hai que conservar as árbores, non dañalas cando estamos traballando. Con este proxecto pensamos que vamos a frear moitísimo o deterioro das nosas árbores, porque vamos lle dar máis descanso non quere dicir que non subamos as árbores tamén, pero vamos lle dar bastante máis descanso ás nosas árbores, porque a práctica, a primeira que máis tempo lles leva, vai ser nesta estrutura. Por outro lado, a necesaria busca de seguridade nas actividades didácticas, na que tanto insisten os currículums, ademais, é moi importante porque son labores perigosas, son labores que non se pode facer un ao lado do outro, a carón do outro. Entón, neste caso, teñas que ter a dous alumnos nunha árbore, a outros dous noutra árbore, a outro... De momento nos piden moitas cousas, pero gracias a Dios o don da ubicuidade non nos lo piden, e eu non podo estar en 20 sitios á vez. Entón, ao telos todos nunha sola estrutura podes estar moito máis pendiente de todos e cada un dos rapaces. E, neste caso, incluso, se hai algún problema, podes acceder rapidamente e facer o rescate de seguido. Ah, pensei que había pasado. A outra ventaxa que vemos a este proxecto é que incluso pensamos que é perfectamente exportable a outros, incluso a outras familias profesionais, a outras institucións, a bombeiros, a protección civil, a servizos de emerxencias, pa que eles practiquen todo este tipo de cousas. Incluso este mesmo prototipo con algunha que outra modificación pode servir para outras familias profesionais. Para o IES de Salvaterra, do que está aquí Juanjo, que foi o que fixo a estrutura, despois o veremos, pois eso, fabricar unha gran estrutura, facer un proxecto, facer a ensinanza por proxectos, que tanto falamos, empezar un proxecto desde o diseño, desde a nada, desde unha necesidade dun cliente que son eu, que lle digo, teño estas necesidades, eles fixeron o diseño, fixeron a fabricación, fixeron a montaxe, fixeron todo o proxecto, que creemos que, bueno, despois contará el, creemos que é unha gran forma de aprender co alumnado. Entón, os obxectivos realmente foron diseñar e realizar unha infraestructura que facilitase esta aprendizaxe de modo seguro. Outro obxectivo fundamental era mellorar a seguridade e a saúde do noso patrimonio arbóreo do centro, moi importante. E, no caso de soldadura, pois foi mellorar os procesos de produción e prestación de servicios deste ciclo medio, realizar. Co alumnado un proxecto completo, igual que no mundo laboral, que lle chega un cliente, lle fai unha petición e fai todo o proceso, e despois incluso homologar procedementos de soldadura. Para isto, contactamos co IES de Salvaterra de Miño, que xa o coñecíamos, habíamos traballado con eles, están ao lado do noso centro, e, aparte, a súa probada experiencia e calidade na súa forma de traballar, pois nos facilitaba moitas cousas. Conxuntamente con eles, baseándonos na idea orixinal de Tino Meis, que é o xerente de Arbogal, que é unha das empresas que colaborou con nós, fixemos o diseño buscando todas as posibilidades que podíamos ter na estructura e empezamos eles a traballar. Entón fixemos un anteproxecto que constaba de tres áreas de traballo, porque realmente son tres postes con tres áreas de traballo ben definidas que despois hubo que cambiar, xa explicará un pouco Juanjo por que hubo que cambiar desa estrutura triangular a unha cuadrada, pero con tres áreas moi ben definidas para facer as tres cousas que hai que facer nunha árbore. Ahora mismo estamos facendo eso, pois está o profesor arriba con un alumno, outro está aquí abaixo, outro está lanzando a andilla alí, outro está no outro árbol está moi disperso, estamos pisoteando o terreo arredor da árbore, estamos compactando a árbore e degradamos moito a árbore. Entón, a primeira área de traballo sería de acceso á árbore. O primeiro que teñen que facer para traballar no alto dun árbore é subir. Entón, nesta zona practicarían o lanzamento da saqueta, o sea, lanzando la ondilla, unha cuerda pequeñita, con esa cuerda pequeñita subes la cuerda grande e subir e bajar del árbol. Sería unha cousa así. Se sube, se enganchan as cordas aí arriba, hai catro ou cinco posicións para practicar tres ou catro técnicas distintas de gabeo, e o alumnado fai as prácticas e sube e baixa. Unha vez que domina esta técnica, isto é o que fan na árbore realmente, unha vez que teñen controlada esta técnica, pasan á segunda área de traballo, que sería a de desplazamento pola árbore. Cando vas traballar nunha árbore non traballas no tronco, traballas na punta das polas, entón tes que desplazarte hasta elas. E aquí fan todas as prácticas de movimento dentro da árbore, tanto en polas horizontais como en polas hacia arriba, como en polas hacia abaixo, que podemos encontrar moitos tipos de polas nas distintas especies arbóreas. Esta área tería 12 polas. Empezaríamos con tres abaixo, moi pegadas ao chan, pa que aprendan a técnica de moverse por unha pola. Por que pegadas ao chan? Porque así teñen moito menos medo. Se estou pegado ao chan, fago as cousas máis tranquiliño, aprendo ben a técnica e despois vou subindo. E que segundo van subindo, pois vedes que hai polas horizontais, polas moi ascendentes, polas que baixan un pouquiño, polas que suben un pouco, polas que baixan moito, porque todo eso nos podemos encontrar nas distintas especies nas que se traballa en xardinería. A parte desto, aprenderían as técnicas básicas para moverse delas, ou saltar incluso dunha pola a outra, e incluso ten a posibilidade de ir dificultando a aprendizaxe, poñéndolle pequenas ramiñas no medio da pola pa que dificulte o avance, pa que a eslinga corra pouco, etcétera, etcétera. Pouco a pouco se pode ir avanzando según mellore o alumnado. Isto é o que fan na árbore. É un rapaz que está empezando, poñelo aí a facer eso, hai algún que se queda bloqueado e dalle a risa. Entón, se empeza desde abaixo e pouco a pouco nunha zona moi segura, pois dalle moita máis tranquilidade. Unha vez que fan eso, pasan á terceira área, que é a máis importante. Os alumnos suben á árbore non pa ver a paisaxe, sino pa traballar na árbore. Entón, nesta terceira fase, aprenderían a podar en altura, que non é o mismo que podar desde o chan, a talar, ao descenso de polas, que hai veces que non podo cortar e que caiga a pola, porque debaixo hai un galpón, hai unha mesa, hai tal, e non pode caer directamente, entón hai que baixar as polas con cordas, Pois teño que ancorar unha rama que está moi débil, como non a quero cortar, hai que atala a outras polas, ou tronco, pois teño que recoller material vegetal, teño que recoller sementes ou material para unha investigación, ou poñer unha caixa niño, se poden facer moitísimas cousas, non só podar, hai que facer moitas cousas nas árbores. Entón, nesta terceira área é outro tubo no que con nuns buratos poñeríamos polas de verdad. En esas polas é cando se faría todo este tipo de cortes, de ancoraxes e demais. Bien, isto é o que fan normalmente, claro, hai que estar colgado, cortando cunha motoserra, hai cousas, moitas cousas que facer nun árbol, é perigoso. Entón, hai que, eso sí, ten unhas grandes ventaxas, unhas grandes vistas para traballar, eh? Dá gusto traballar así. Entón, unha vez feito isto e diseñado, foi xa o equipo de Salvaterra de Miño o que empezou a facer o traballo, entón paso xa a palabra a el pa que vos conte un poquiño. Esto es para adelante ou para atrás? Para adelante, para atrás y el puntero el de arriba. Ahí va. ¿Tiene puntero? Tiene puntero. Bien. Bueno, como habéis visto en el plano, el diseño original era bastante sencillo a la hora de construir. Nos basábamos en tener tres postes con las características que os han comentado y una hermosísima cimentación, porque no hay nada como tener los pies bien anclados en la tierra. Todos los que sepan un poquito de estructura saben de lo que estoy hablando. La cosa subió de nivel cuando se nos dijo que uno de los condicionantes era que se pudiera desmontar, transportar y montar en cualquier centro que lo solicitara y, a ser posible, sin medios extraños, o sea, ni camión grúa ni nada. Si el proyecto estaba al borde del abismo, el cambio de concepto supuso un grandísimo paso hacia adelante. Así que empezamos a darle vueltas al tema, porque si había que bajarse del carrusel era el momento. Pero como quiera que los profesores de FP estamos hechos a todo, dijimos, qué narices, ¿por qué no? Entonces, ya después de esa gran modificación, las cosas tuvieron que cambiar, porque, el mundo de la estructura metálica atornillada es un mundo complejo, es un mundo preciso y es un mundo que te da dos satisfacciones. Fundamentalmente la segunda, cuando lo has entregado y ha encajado todo. Así que lo primero que tuvimos que cambiar es el concepto de diseño, de tener tres hermosísimos árboles y unas plataformitas que te servían de apoyo y consolidación y sobre todo para que estuviera el profesor, porque un alumno tiene un problema y ya no lo tienes que bajar, le dimos la vuelta. Ahora era una hermosa estructura central que tenía que construirse con piezas que la más pesada fueran 50 kilos, porque si no, no hay posibilidad con dos personas de levantarla, que la altura máxima son 2 metros, porque a mí no me da para más, y si la única forma de montaje era a fuerza bruta, pues ya tienes que adaptarlo a parámetros humanos. Así que el concepto cambió. Empezamos con una base, ya la estructura tiene que trabajar en autoportante, y ahora imaginaros si yo tengo un alumno de mi generoso porte en el extremo de la pola, que ya estamos hablando, pues fíjate, 104 kilos, más el bocadillo 105, más las botas, el atalaje, sobre 120, y me da un yuyu. Entonces tiene que venir Tino a rescatarme, que también está hermosote. Entonces ya tenemos 240 kilos en la punta. No se te ocurra saltar, porque entonces tenemos fuerzas dinámicas y la cosa empieza a ser mucho más interesante. Y todo eso sin cimentación. Va muy bien. Así que, primera cosita, para el momento que tenemos de vuelco, necesitamos un momento de contravuelco. Así que, estructura de base cuadrada y los dos árboles peligrosos, uno en la diagonal opuesta al otro, para que así se vayan compensando las fuerzas y no nos pase nada. Claro, después encájalo en el presupuesto, porque tú le vas a decir a la consellería que hemos metido un 25% más de material y que eso vale un 25% más. Ni se lo comentamos. ¿Pa qué? Así que ya una vez confeccionado el anteproyecto y hechos los cambios, pues ya empezamos a buscarnos la vida. Búscate tubos de DN 250 y encima vas tú de chulo y no pides uno, pides tres. Y no sé por qué, normalmente los almacenes los tienen en números pares. Siempre tenían dos. Digo, joder, es que no me vale porque tiene que ir uno encima del otro. Bueno, ya en conseguir el material ya nos llevó un tiempito. Y hasta que no consigues el material, olvídate de hacer cálculos y hacer planos, porque claro, distintos tamaños de tubo pues aguantan distinto y pesan distinto. Cuando por fin juntamos el puzzle, ríete tú de los muebles IKEA, ya se nos había echado el tiempo encima. Y ahora lo empezamos a fabricar. Claro, uno de los retos es que nosotros en calderería y soldadura pecamos mucho de ser únicos. Haz una pieza, fabrica una pieza, haz un barco, haz un puente. Claro, ¿dónde está el reto en este proyecto? Al ser estructura metálica tenemos que hacer series. 72 piezas iguales, 32 piezas iguales y a ser posible que sean iguales. Porque cuando las metes en el camión y todas se parecen, como cojas la que no es, no te entra el tornillo. Entonces ahí le dimos vuelta a todo. Lo que inicialmente iba a ser soldadura y montaje, empezó a englobar a todos los módulos del ciclo. Conseguimos ir solucionando problemas. Al final, el taladrado se consiguió con una precisión de 0,25, nosotros no nos lo creíamos, quien tenga dudas se lo explico, es para verlo. El tema de las uniones, claro, si yo pongo un HB grandote, tengo ala para meter el tornillo que quiera, pero si pongo una IP de 100 escasita, no me caben los tornillos, hubo que darle una vuelta a todo. Al final se consiguió. Y además, lo que a nosotros nos llena un poquito de orgullo es que se hizo la fabricación en 2.130 horas. Lo cual, cuando lo comentábamos con las empresas, nos dimos cuenta de que estábamos consiguiendo una productividad comparable. Somos competitivos. Increíble, somos competitivos. Pero claro, hay una cosa clara, si en la FP no seguimos los pasos de la empresa, no somos creíbles. Tú tienes que demostrar que para ser un profesor, para ser un centro que titule, como mínimo tienes que estar al nivel de exigencia que el sector empresarial en el que te mueves te exige. Y de hecho, yo desde hace años lo tengo claro. Yo me hice cargo en mi centro, que somos 4, literalmente, de la coordinación de TFCTs y de la tutoría de prácticas. Cuando yo llegaba a las empresas, ahí no me recibía ni el tato. Porque te das cuenta de que las empresas solo conocen 2 personas. Si vienes a comprar, eres cliente, si vienes a vender, eres proveedor. Pero si tú entras diciendo que eres un profesor, dices, ¿y qué hago contigo? Entonces yo me hice una tarjeta, digo, yo soy un proveedor de mano de obra altamente cualificada. Y así empezaron a entender. Entonces, claro, en esa línea, toda la obsesión es Nosotros intentamos siempre que podemos el trabajo, la formación a través de proyectos. Tienes que englobar las destrezas que se aprenden en los diferentes módulos y se tienen que canalizar en un objetivo común. Nosotros, para hacer el montaje que veis, que se hizo todo a mano, tuvimos a los alumnos el lunes 12 horas trabajando y el martes empezamos a las 9 y acabamos a eso de las 6. Claro, muy motivados los tienes que tener para que a eso de las 3 no te planten el martillo, la llave inglesa y digan hasta aquí hemos llegado. Eso se consigue involucrándolos, se consigue poniéndolos en una situación que de verdad les gusta. Cuando ves, hemos subido 6 metros, porque lo que está ahí es el 70%, básicamente porque debajo del forjado hay un garaje y nadie garantizó que si montábamos todo no fuera para abajo. Y puestos a salir en el periódico hay formas mejores. Así que, poco más o menos esa es la historia. La historia terminará porque ahora el sábado tenemos que desmontar y como están motivados para descansar el domingo, ya veréis cómo lo hacemos en la mitad de tiempo de lo que costó montar. Y poco más que contar. Espero que os haya gustado lo que veis, el proyecto, que es un proyecto para nosotros ha sido importante, muy difícil, pero sobre todo se han conseguido superar un montón de retos Y nos ha dado una formación muy importante no solo a los alumnos, sino también a los profesores. No quisiera despedirme sin darle muchísimas gracias a todas las empresas colaboradoras, porque sin ellos hubiera sido imposible este proyecto. ¿Eh? En primer lugar, a Arbogal, que fue el Tino que está ahí detrás, fue el de la idea original, me contagió el virus a mí, ¿eh? La idea fue de él. Desde hace muchos años tenemos esta idea de hacer esto de una puñetera vez, gracias a Dios, el año que viene la voy a tener en mi centro. Y todas estas empresas nos han ayudado también y hay que agradecérselo, que hay veces las tenemos olvidadas en estos proyectos y creo que hay que agradecer a las empresas todo el esfuerzo que hacen para estos proyectos. Muchas gracias.